Muy bien. Hola, boas tardes, unha tarde máis, unha tarde de cultura no Centro Galego de Barcelona. Hoxe falaremos de Alfonso Eiré, co seu libro A Maxa da Auga. Creo que non fai falta a presentación porque é de todos coñecido, pero vamos a decir que defínese a Alfonso Eiré como xornalista. En a súa profesión conseguiu os principais premios e galardóns, mo nomear dous ou tres máis coñecidos: a Medalla de Castelao, o Galicia Xornalismo ou Xulio Camba, entre outros. O currículo é inmenso. Onte na radio, en Radio Pomar, pois estuvo falando pois, de varias anécdotas que empezou dende os 14 anos, pois dito isto, casi dito todo. Boas tardes, Alfonso. Moitas Hola, buenas gracias por compartir con nós o teu tempo. Bueno, pues, explícanos, a Maxa da Auga, como se che ocurriu este libro? tardes. Ocorreu sempre unha cousa. Mira, vou poñer un exemplo. A xente anda dicindo que non existe a Santa Compaña. E eu digo que ten razón, non existe a Santa Compaña. Pero sí que existe a Compaña. Porque o que fixo a Iglesia Católica foi colleron os nosos mitos, as nosas lendas e deturpalas e darlles novo senso, non? Non existe esa Santa Compaña, pero existe a Compaña, a esta dea que ven desde moito antes de existir a Iglesia Católica. Esa é a unión entre a parroquia dos vivos e a parroquia dos mortos. É unha unión e unha relación histórica e sempiterna, e que, ademais, esas relacións entre o mundo dos vivos e o mundo dos mortos se dá a través da auga. Dás a través dos regueiros, a través das fontes, a través dos cachós, a través dos pozos que había dos ríos e regatos, etcétera, etcétera. E eu o que quixen é, neste libro, e coller esas lendas que foron deturpadas co paso dos anos por a Iglesia Católica, por unha nova, por así dicirlo, cultura, e volvelas, digamos, ao seu primixenio sentido, pero pasándoas, ademais, para que se comprenderan hoxe e para comprendelas, porque hoxe aínda esas lendas, pois, teñen plena vixencia. Podemos decir que esas lendas, hay moitos que dicen que eso, lendas, folclore, y outros pues están convencidos co que dices tú, non? Adaptacións do pasado, adaptacións da religión católica a outras creenzas que xa existían, non? Contanos, como naceu, aparte da Santa Compaña, da auga, que outros casos ca auga nos va a relatar neste libro? Pois mira, hai, por exemplo, as fontes do Faro. O Faro é unha montaña mítica do corazón de Galiza. Para moita xente, ademais de Barcelona, pois é básica que veñen, aproveitan as vacacións para ir á romería do Faro, tanto 15 como 18, e do Faro, pois hai 300 e pico fontes. Pero hai cinco fontes que son totémicas. A máis totémicas é a Fonte da Virxe, que fai milagros, pero tamén hai a Fonte de Sanabarrigas, tamén hai a Fonte das Pipas, a Fonte de Enamorarse, e hai unha fonte, hai a Fonte dos Meniños, onde levaban ali os meniños para sacarlles o tarangaño, que había que pasar por aí, e hai unha fonte menos conocida, pero que ten unha das mellores augas, que é a Fonte do Esquecemento, non? Que é a fonte que está do Camiño de Santiago, do Camiño de Inverno, e cando iban por ali os peregrinos e bebían daquela fonte, pois esquecían de que tiñan que ir cara atrás, porque aquela fonte
dalle sede, pero non sede de auga, dalle sede de viño, e veixaban cara a ribeira para seguir bebendo viño, non? E algúns, pois, se non nos conducían cara lá, pois nunca chegaban a Santiago. E depois, bueno, pois aí están aí, digamos, os ríos son uns elementos vivos que, por desgracia, en Chantada, o Miño o mataron, o domesticaron cos encoros de Belesar, cos encoros dos Peares, pero, contrariamente ao que pensa a xente, o río por abaixo sigue, o seu curso sigue fluindo, non? E siguen habendo os penedos, siguen habendo os cachós, siguen habendo as bellas chapacuñas, siguen habendo ises pozos donde vivían unhas persoas míticas, as xacias, que encantadoras, que veñen sendo como as sereas, pero as sereas dos ríos, non? E eso, pois, hai xente que di que non existe, pero hai xente que di que sí que as viu, non? E que hai algunha serea destas, alguna xacia que se casou cun humano, e bueno, pois, hai todo de aí, todo unhas leendas, e toda, digamos, por así decirlo, e ainda hoxe a xente maior, pois, ainda é capaz de situar onde están os pozos, aunque estean anegados, por exemplo, en Picelo, eu trato a xa de Picelo, pois hai un pozo sin fondo que lle botaron adivales e adivales colgados con pedras e nunca deron chegado ao fondo encontrado ao fondo de ese pozo, non, por o curso que ten. Pois estas son unha das anécdotas que nos estás contando, pero tamén temos que decir, igual que en Escocia, pois eso, esas lendas, ese folclore punto de turismo, se explota o turismo para que a xente pois o coñezca o seu folclore, coñezca a súa cultura. Tú crees que aquí na nosa Galicia fai o mismo? Estás empezando a potenciar o folclore, a potenciar as nosas lendas, ser punto igual que Escocia? No, imos moito atrás. É que, cada máis, se tú contas unha lenda, contas unha historia, pois parece que eres un atrasado, non? Que non eres un moderno, que estás volvendo ao pasado. Contrariamente aos países, o que diste de Escocia, é unha das lendas que conto aí, pois son é unha lenda dun pazo donde hai unha fantasma que en Escocia é moi importante o turismo das fantasmas, o turismo do gozo, e aquí, e ademais a xente che di, non, que eso non é certo, que non existe. Digo, non, mira que sí que existe, e ademais eu dou unha explicación, e isto, digamos, todas estas lendas, ademais que conto, e todas as cosas, eu fixen unha investigación para poder contar, neste caso, por exemplo, donde ven esa fantasma, quen é esa fantasma? Eu dei descoberto quen é esa fantasma, por o menos o que pensaba a xente que era da líder de San Cristóbal e que non lle dicían a nadie. Sabían que había unha fantasma, o meu avó contábame como oíu o ruxido dos platos ou como quedaba ali daquel pazo, pois daban as horas ás 5 da tarde, todos os relós do pazo contando, non? E houve unha señora, a tía Elvira, que me contou, só me pediu que en canto vivira ela, que non o publicara a fantasma que habitaba naquel pazo, que habita naquel pazo, pois era a irmá dunha persona moi importante que foi ministro plenipotenciario de Isabel II, foi o que mandou fusilar a xente do batallón literario galego, o que lle conmutaran, non o mataran, cando foi aquela revolta, e o pazo chama xoxe o pazo do alcalde, porque este señor foi alcalde casi, e a súa familia sempiterno de Chantada.
E este, para non desfacer a herdada, pois Seika, unha irmá dela, unha irmá del quedou preñada dun criado e mandou matar a irmá e mandou para que non nacera o miniño. E eso contou-mo a min a tía Elvira e dicindome que esa a verdadeira o verdadeiro fantasma que era esta muller que mandou matar o señor do plazo, o señor plenipotenciario que foi diputado, gobernador de Lugo, etcétera, etcétera, non? Isto, pois, está, como dicieste, en Irlanda, en Escocia, está aí. Pero aquí non, a xente di, non, isto non é certo, isto non... Non, e se avergonza de que haxa esta leenda de que, e de dala a conocer, non? Parece que, ademais, estoy contando isto que... un mundo que non se debe descubrir, porque claro, esa persona, esa familia, temos que dicir que hasta 36, nun século, todos os alcaldes de Chantada, menos un, foron desta familia, non? E isto marca moito o que é non difundir estas mensaxes, non falar do fantasma que había ali, etcétera, etcétera, non? Porque ten moito o que é, as lendas teñen moito de social e teñen moito de explicación porque a xente se comporta dun ou claro, cando hai o poder dun señor ou dunha familia que asoalla isto, pois, claro, isto se tense agochado, non? Claro, tú dirías que aquí en Galicia deberíamos reforzar non só o turismo do Camiño de Santiago, que está moi ben, é unha vertente, sino falta reforzar un turismo máis folclórico ou máis de tradición, porque bueno, o que diste, non? Cando falas de folclore, de tradicións, de como se facían esas cousas, incluso deste gran desconhecido como é a Santa Compaña, crees que se debería reforzar ou dar unha información máis veraz, máis correcta, darlle a coñecer a xente que nos visita? É que lógico, é que nós non podemos tiro un turismo solo da paisaxe. No, nós temos unha cultura, temos unhas tradicións que son básicas e que é o que tens que poñer en valor, pero claro, é que aquí temos un autonoxo. Ese é o problema, no? Non asumimos o noso pasado, non asumimos a nosa cultura, estamos perdendo moitos dos oficios mesmo relacionados co Camiño de Santiago, relacionados, por exemplo, coas ribeiras, relacionados tamén con montaña, estamos perdendo todo eso e non se poñen en valor, non. A mí, por exemplo, é inaudito que unha cosa que contaba onte, non, que cando eu fixen un libro sobre o encoro de Belesar, o traballo máis grande que tuven foi saber cantos lugares quedaran baixo a auga, porque os concellos non tiñan nin siquiera situado eso. Non sabían. Correcto. E hai 50 anos, pero non teño... Pero, digamos, o básico sería ahora que xa fixemos ese traballo. Que ese traballo está feito no Museo de Arxeriz e posto ali donde están, que os concellos puxesen ali unha lenda dicindo, ei, aquí foi o porto, había unha barca, tantos veciños e tal... a máxima información para que hai moita xente, sobre todo moita xente en Cataluña que tuvo que emigrar, que abotaron porque os seus lugares, as súas fincas quedaron anegadas, que podan volver e que podan dicirlle aos seus fillos, aos seus netos, mira, de aquí nacemos nós, de aquí tuvemos que marchar para lá. Pois non hai isto. Non se fixo siquera isto, que é tan fácil e non costa tanto traballo que cando outros fixemos as pescudas, e sí que nos levou o traballo e falar cun e con outros por das parroquias para situar onde estaban e saber, cando se dicían, por exemplo,
en Taboada, o Concello de Taboada, con toda a boa vontade, e dice, non, aquí foi, quedaron tres lugares solagados. Resulta que quedaron oito, non quedaron tres. Claro, moitos máis, claro. Claro, pero é que eso non está. Eu vin xente chorar, vin xente chegar de Cataluña e cos fillos, e cando veixou o encoro varias veces e chorar vendo o, donde estuveran as súas casas, claro. As casas e como quedaron e tal. Pues, home, o mínimo é para esta xente que viviu, que tuvo que marchar, é poñerlle ali un letreiro. Porque mañá morren a xente que está morrendo, e moita xente morreu, e queren ver os fillos, queren ver os netos, e din, bueno, no, que pues, era de Porto Tide, era do outro, e non saben en onde está, non saben situálo, porque non aparece ningún mapa. Bueno, isto o mundo anglosaxón teno máis claro, porque tú vas a Londres e ves carteles, ves señalizacións, aquí viviu tal, aquí morreu, e eu creo que non podes construir un futuro sin coñecer o teu pasado. Efectivamente. No, pero que ademais a xente tes que darlle esa satisfacción. Porque moita xente dice, no, é que eu non tuve en aldea, non sei dunde veño, e ten un nome, pero tamén ten que ter un espacio físico donde situarse. E claro, e que ademais se transmitiu unha cousa, era a xente emigrou, a xente foise, porque aquí éramos moi pobres e non podían vivir. Non, eso non é certo. Digamos, a xente que emigrou era a xente que tiña posibles. Dos concellos que máis emigrou era a xente que tiña máis posibles. A xente que máis pobre non tiña capacidade de emigrar. Por eso os catalás emigraron antes, digamos, hai 200 anos emigraron a Galicia, viñeron aquí, sí, e montaron a cousa. Claro. Temos que recordar que hai conserveiras que son catalanas, de familias catalanas. Moitas son deles. Mire, pero Galicia tiña máis población, tiña máis produto interior bruto daquelas que a Cataluña ou que a Madrid. Que é o que pasa? E por que será eso? Ese é o que hai que explicar. Pero non dicir, non, é que nos que di, non, emigramos en busca de aventuras. Non, nadie emigra en busca de aventuras. Emigra por unha necesidade vital que moitas veces non é solo material, sobre todo do franquismo, que estabas constreñido, non podías, e que claro, e que se negaba a lingua, se negaba a cultura, se negaba a túa personalidade, claro, tú necesitabas, había moita xente que necesitaba pois buscar esa libertade, pero tampouco se pode dicir como moitos historiadores din, e hoxe quería lembrar aquí a Xosé Ramón Barreiro, que morreu onte, non, que é básico para a historia de Galicia, pero o que non se pode dicir, non, é que os que emigraron eran os máis afoutes e os que non valían para nada quedaron en Galicia. Tampouco non é así. Non é así. Hai moita, por un lado e por outro, un intento de non explicar ben o que foi a emigración, porque se produce, etcétera, etcétera, non? E eso leva consigo que ainda non este asumido os conceptos da emigración, que eu non lle chamo emigración, eu chamo lle diáspora. Nós timos, os galegos timos unha parte de nós, casi a mitad de nós fora. E isto hai que asumilo, iso teño que asumir a Xunta, iso teño que asumir os partidos políticos, e iso temos que asumir aquí e asumilo tamén da diáspora. E iso non leva en sí que dicirlle a xente que está fora, non te integres na túa cultura do país que vayas. No, podes te integrar, pero non perdas a túa cultura, non perdas as túas raíces, sobre todo os fillos, os netos e tal. Ose, vese, por exemplo, en Argentina, que aquela labor que non fixeron os fillos dos emigrantes, pois están facendo os netos e os bisnetos. Hai unha recuperación de ese contacto. Pero claro, eso non pode ser unha recuperación só de la concongrelos, de pulpo e de empanada. Facer unha... Hai moito máis. Temos unha cultura que abarca moito máis, e creo que non só a cultura do camiño e a cultura da empanada debaixo dun toldo, sino que creo que, como dís ti, en este libro recopilas esas lendas ancestrais, que hai moita xente que non as, que eu creo que non as coñece,
E non solo tiñas que dar a coñecer estas lendas, sino esa historia que se adaptou a esta nova historia. Dinos, Alfonso, aparte deste libro, que proxectos de futuros tes? Porque nos estás contando que quedaron poblacións anegadas, non se contou, pensas publicalo, pensas deixalo plasmado para que a xente pois sepa realmente a cifra que hai? Está o libro que Belesar, Orgullo de España, que é onde se recolle isto, toda a historia do que foi o encoro de Belesar, porque saiu, e hai outro libro, e aí hai un documental que é Asolagados, que é básico, porque ademais filmamos todo o río Miño cando estuvo totalmente seco, e se viu como era antes o Miño, como era ese espacio vizoso, e entrevistamos a moita xente, que moitos xa, desde que fixemos eso, pues, morreron, por desgracia, por cuestión, claro. Cuestión de vitais, pero donde contaban esa historia, como foi, como marcharon, etcétera, etcétera. E despois hai un libro tamén pues, que ten moito que ver con eso, que é o libro do piloto, que tamén se fixo un documental, o piloto último guerrilleiro, que o mataron ali en Chantada, do 1965, coas armas de armao, foi o último que se enfrentou, non foi un catalán, como digo, cara quemada, etcétera, etcétera, e que sacara un libro a miña parente, Pilar Iré, dicindo que o último guerrilleiro, e bueno, cando eu chamei, pois digo, mira, e Pilar tuvo, ademais, o continuo de cambiar o título do libro, non? Porque aquí, é que claro, é que estamos dando unha idea cara fora, non? É que Galicia sometida, Galicia, non. Galicia foi donde primeiro a guerrilla antifranquista no 77 empezou a actuar. E foi no último sitio que a guerrilla depuxo as armas, non? Totalmente contrario ao que nos contan. E iso está aí. Son datos que non... Claro, eu saco un libro, o libro do piloto. Bueno, a mí me deron moitas máis páxinas La Vanguardia ou El Periódico de Cataluña cos periódicos galegos. Porque, claro, estás contando unhas historias que lle rompe co historias que sempre contaron, non? A historia que sempre contaron é que non, os galegos somos de direitas e franquistas. É que non, mire, no 77 houve a primeira guerrilla. Empezouse a organizar. E no 65 ainda seguían coas armas na mão. Contrariamente ao que esquecen. Pero todo isto vai coas lendas, coa cultura e todo, non se pode dar a conocer, non? Porque é que rompen esa idea que teñen de nós. E claro, cando ti te sintes orgulloso de quen eres, da tua nación, da tua terra, cambia o seu xeito de pensar. E isto é o que non queren. Claro, aquí os medios de comunicación non cambiaron desde o franquismo. Son as mesmas empresas, son os mesmos, non os mesmos directores, claro, pero se cadra peor os meus compañeiros que algún momento foron moi progres e moi de esquerdas, pois non se asumen un papel de direitas como os do franquismo, porque son as mesmas empresas e dan as mesmas mensaxes. E ese é o gran problema que timos. Sí. Ese é o gran problema que timos, que timos que romper eso e en vez de o autonoxo, por decir, no, nos sí que temos as nosas lendas. E son diferentes. Non son mellores nin peores que as catalanas. Non son mellores nin peores de Madrid. Nos temos as nosas. Correcto. Sí, sí, así. É tal cual. E tes pensado, de cara ao futuro, ampliar esas lendas, non só as relacionadas ca auga, sino unhas lendas tradicionais de Galicia ou outro proxecto que teñas nas maus? Estou con un libro que leva moito tempo con il. E agora estou vertendo xa, escribindo xa, bueno, casi o teño acabado, que é un libro sobre migración. É unha novela sobre migración onde quero pues, dar unha imaxe diferente case, que tradicionalmente se deu de migración. Hai moi bons libros sobre migración, pero libros que son máis unha saga, ou máis, eu intentarei ou estou intentando dar unha imaxe máis global de migración porque se produciu, como viviron,
dun lado, noutro, os primeiros que foron para Xertina, os que foron para Venezuela, os que foron para Suiza, etcétera, etcétera, que eu creo que é básico para entender moitas cousas que sucederon aquí, porque, por exemplo, a propiedade sin emigración non se entende, non? O, claro. Non se entende tampouco o que foi a redención dos foros, pero non se entende a nova configuración do agro galego, non? E que está se dicindo? Non, o agro galego é un agro é atrasado. Moi ao revés, o agro galego dos 30 últimos anos recibiu a transformación máis grande de toda Europa. Pasamos de tirar vacas, de vivir coas vacas ao lado da cociña, como se foran as pallozas ou debaixo ou ao lado ou debaixo da cama, a tirar as explotacións e as granxas máis modernas e máis importantes. A tirar a cabaña máis saneada, a tirar unha raza rubia galega, que eu non sei se sabedes, eu teño un libro, algún dos que me están escoitando conocerán, que como é? Memoria da vaca amarela, que é unha vaca, sí, que está conte todo. Unha vaca rubia. Efectivamente. Pois, pero é que nós non nos deixaron poñer nin siquiera en Madrid o nome cando desta raza, cando levaron era roxa, porque roxa aquí non é roxa, é rubia, non? En galego. E dixeron, non, roxa non, porque roxa é o comunismo. E non nos deixaron nin siquiera poñerlle o nombre verdadeiro a nosa raza, non? Eu non sabía eso. Dei un día o libro, ademais en Aranga, por ver o vitrinar un señor de 92 anos que fora dos que fora levar a Madrid para legalizar a raza rubia galega e contou-me esta anedota. Eu non a sabía. Digo, non, era, tiñamos que poñer roxa, porque era o verdadeiro nome, pero non nos deixaron poñer roxa, non. Hasta neso, non lle podemos chamar as vacas como queremos. Bueno, pues temos que ir adaptándonos. Como dices tú, os netos, fillos netos, pois van recuperando todas, están recuperando todas esas lendas, todas esas obxetos que vamos esquecendo, que a xente deixa de lado, non? Porque son cousas do rural, son cousas, bueno, da xente maior, do pasado. Bueno, sí, deixámoslo ali. E a verdade que, bueno, pues temos unha estructura, temos unha cultura, que o que dices ti, que donde vimos, temos que, pues, temos que recordala para saber onde imos, non? Para saber que traxecto fixemos e que traxecto queremos facer. Claro, pero vas a Madrid, por exemplo, se inventa el barrio de las letras, lo que vivía en Madrid, ¿no? Cando traballaba lá e cando estudiaba lá, e se inventan que daquelas non había nada, e fan uns recorridos por onde do barrio da letra, por onde vive o Cervantes, Lope de Vega, etcétera e tal. Bueno, e aquí timos unha cultura viva. Correcto. Non timos esos percorridos. Podese facer un percorrido de escritores galegos, pasar por Chantada, pasar por Castro Caldelas, facer un percorrido cultural, facer un percorrido... Pero, facer o percorrido que o este libro, ou o percorrido do piloto, que o están facendo xa, non oficialmente, pero eu fixen a determinadas casas rurales e levan a xente que ven aquí. Eu, antes da pandemia, pois, con 4 de Nova Zelanda, non? Eso foi tremendo. Unha xente de Nova Zelanda, como admiraba o percorrido esto dos guerrilleiros, non? E despois, pois, outros fixen outro percorrido con algúns destas leandas, non? Porque, claro, isto dá para moitos, para 5 ou 6 días ou 10, non? Pero unha leanda só do que os medos de pesqueiras, e, bueno, a xente alucina, non? Porque, ademais, en vez de leválos de día, dixen, non, para ver os medos hai que levar, temos que ir de noite, non? E te montas unha, este da casa rural, se montaron unha performance. Claro, fomos de noite ali e tal, e despois agora que xa ten luz e tal, e ver aquelas pinturas que son tremendas ali, e os castiñeiros donde, bueno, e andas 2,5 km de noite que non atravesa ningún lugar, etcétera, etcétera. Isto son vivencias e empapas tamén da xente como vivía antes, enseñarlles as bodegas pequenas, que non son as bodegas que agora
queren parecerse a chalés, etcétera, etcétera. Claro. Bueno. Sí que o valora, non? Por exemplo, antes eu presentei o libro do piloto en Sevilla, por exemplo, presentei en Barcelona, pero en Sevilla, e desde aquelas, coa xente da memoria histórica de Andalucía, pois en Semana Santa viñan de 8 a 9 autobuses por a Sacra, pero o centro de vir era ver a tumba do piloto do último guerrilleiro, non? E así viña, seino porque me chamaban, dicindo, estamos aí, que algunha vez podía acercarme lá para convivir con eles, pero iso non se pon, o xuntado non o pon en valor, non o pon en valor. Presentei un proxecto, por exemplo, para facer o Museo da Guerrilla, ali en Chantada, e quedou aí, nin sequera o discutiron do Concello. Bueno, pois pues será para máis adiante, Alfonso. Está ben. Bueno, se cadra, digamos, o problema é que se cadra está predicando do deserto, pero bueno. Bueno, nunca se sabe, nunca digas, porque, oye, sí que é certo que mellor os medios, pues eso, teñen o que estuvemos comentando, pero uxe, pois como aquí, non? Estamos en videoconferencia, en directo, despois colgarase nun canal de YouTube, a xente pois pode mirar, ter redes sociais, cambiou, porque fíxate que incluso os presidentes xa se marchou, como Trump, non utilizaba os medios tradicionais, sino que agora os medios xestiónalos na medida do posible un mesmo para dar difusión. Eu non podo queixarme, a min os medios trátanme moi ben, sí, menos os de Madrid, a min en Cataluña trátanme moi ben, teño moitos amigos, colaborei moito aí, os de Euskadi trátanme moi ben, en Andalucía tamén me trata moi ben, en Madrid mal, porque os de Madrid levarlles a contraria as súas tesis non lle senta nada ben, non? Bueno, non, claro. Ademais, moitos amigos que son directores, claro, por edad, ahora, a miña, a cousa, pues chegan ao máximo, non? Non podes cair ben a todo o mundo, ainda que queiras. No, pero se nos levamos ben, eu entendo, ademais, que entendo, o que non entendo é que, bueno, a xente que cambiou de ideas e que cambiou de cousa e agora che ven co quererte convencer a ti do contrario, non do que defendían hai uns anos. Eso sí que xa non me gusta nada. Eu, por lo menos, intentarei pois seguir mantendo a miña coherencia, que é unha que a coherencia de ser galego e xa é bastante. Bueno, para aqueles que nos están seguindo, que son bastantes, para os que nos oirán no futuro, porque colgaremos esta entrevista no canal de YouTube do Centro Galego, temos que decir que os familiares de Alfonso Iré foron un dos fundadores do Centro Galego de Barcelona. Efectivamente. E, bueno, eu aí estuve moitas veces con xente que quixen moito e que quero, como González Gómez, que para min é unha referencia en Cataluña, e bueno, e a xente toda, os Guerra, que foron presidentes e que foron da directiva, que son non somos da mesma parroquia, pero somos veciños, non? Bueno, siguen na directiva, porque Alfonso Pérez Guerra pues está de secretario conmigo, e a verdad que son un referente aquí no Centro Galego, a verdad que é de agradecer. Manolo é co que máis teño agora, pois, contacto, porque é o que máis ven por ali por Chantada, pero, bueno, é unha familia que sempre tuve contacto con eles, e, claro, a xente de Riqueixo houve un tempo que era básica aí do Centro Galego, non? Bueno, básica do Centro Galego, non sei se sabedes un dato, cando en Chantada había 18 taxis, na parroquia de Riqueixo tiña 34 taxistas en Barcelona. Sí, é así, é así. Eu tiña ido a Barcelona e chamaron taxi e houve 3 veces que me apareceu un conocido. As 2 da noite, un día, acordo, estaba na plaza de Cataluña para o hotel, estaba con Xesús González Gómez, estaba empezando a chover
paramos un taxi e digo Xesús, bueno, marcha ti antes, para aí, e digo, non sei a que hotel. E me dixo que colle para outro lado. E digo, pero onde me levou, non me fixara. E digo, Alfonsinho, ti vas onde te mandeu. E bueno, ao final acabamos ali 12 personas de chantada dunha discoteca, pois tomando unhas copas. Por os taxis, e bueno, era o Xesús. Bueno, eso es una buena señal de que eres querido, pues eso, antes, ahora, mañana también, pues será por algo, será por algo. Alfonso, contanos de cara a futuro, ¿tes este libro? ¿Tes algún libro más? ¿Algún proyecto más de cara a futuro? Sí, hay algún. Quería hacer otra cosa sobre Historia de Chantada. Fixe un libro moi pequeno, Chantada da Historia, manual, donde se venderon moitísimos. Bueno, cando digo moitísimos, pois foron 34.000. Eso é unha cousa tremenda. Pero, claro, despois por fixen libros estudiando a Historia de Chantada, e este libro quedou pequeno, porque só podían ser de 80 folios, e gustaría ampliar isto. Pero antes teño que acabar este libro de emigración, que non sei o título, eu teño o título, pero como sempre, co editorial, pois teremos que consensuales, porque eles son os que saben vender. Escribir, eu digo que escribir é fácil, vender o libro é moito máis difícil, doulle moita importancia ás editoriales, porque nós na nosa terra pois tuvemos editorial, tuvemos a cousa, e eu sei o que é vender os libros, non? Por eso eu a editorial, a miña editorial, que é Hércules Edicións, pois lle dou primeiro moita importancia, porque me deixan escribir o que quero. Pásame igual nos periódicos, no Correo Galego, dos periódicos que colaboro, nunca me impiden ni me piden que quito unha coma, non? A editorial, pois, a min, pois tamén me deixa escribir os libros que quero e publicarlos tamén cando quero, que eso poucos escritores en Galicia teñen esta sorte, non? E despois, pois eso, que teremos que consensuar un pouco o título do libro, pero creo que eu quixera que este libro, que sí que fora un libro, o libro sobre a emigración galega, pois un libro de referencia para poder ler e para poder debatir o que foi a emigración, as secuelas, o que foi bon, o que foi malo. Por exemplo, cando presentei en Chantada o libro do Salto de Belesar, eu decía que o encoro de Belesar foi a plaga máis grande que houve en Chantada. Hai moita xente, e ainda hoxe ali unha persona me abordou e di: "Eso, li o teu libro dúas veces e non estou de acordo, e que o Salto de Belesar foi unha gran riqueza para Chantada". Digo, gran riqueza, cantos anos? Os anos, os 5 anos que durou a obra. Despois, hoxe, o Salto de Belesar non ten, ten 2 empregados, que son xardineiros, non ten nada. Ademais, está centralizado en Cataluña. Os archivos marcharon para Cataluña. Que nos quedou? Anagaron 50 kilómetros das mellores terras do interior de Galicia. Pero a xente non se dá conta deso, non? Cambiarlle a mentalidade a xente, cambiar o que foi a propaganda. Claro, é o título de Orgullo de España, non o inventei eu. Foi o discurso de Franco cando inaugura o encoro de Belesar, que ademais cambiou totalmente. Franco tiña uns discursos pos encoros, inauguraba tantos encoros, un tempo que tiña uns discursos prefixados. No caso, eu lín 34 discursos. O único que cambiou totalmente o discurso foi do encoro de Belesar. Fixo referencia a que era daquelas era o encoro máis importante de Europa, e fixo referencia aos traballos, fixo referencia ao seu amigo Barría de la Maza, lógicamente, que construiu, e fixo referencia tamén a xente que tuvo que deixar as terras, non? É un caso único, un caso único. Pois, o Orgullo de España, pois ainda hai moita xente que pensa que tiñamos, que tuvemos un encoro máis grande, e que no seu día
foi, por exemplo, tuvo máis visitas que a Catedral de Santiago, cando inauguraron. Os tres primeiros anos tiña máis visitas que a Catedral de Santiago, non? Eso non o sabe. Imagínate. Que agora non o deixan visitar. Eu reuníme con Feiné, reuníme co, cando compran Fenosa, sí. E pues acordamos, eu non son nadie, pero bueno, fixen esa xestión, que sí que se iba a poñer en valor eso, etcétera, etcétera, que se iba a facer ali a xunta de accionistas nos Altos de Belesar, bueno, pues nin a xunta, nin o Concello de Chantada, nin nada, se moveron e eso quedou en nada. Eso quedou nada cando eso, o turismo, por exemplo, o turismo industrial das grandes construcións industriais, pois é algo básico. Pois, bueno, mirade o que son as turbinas. A sala de turbinas dos Altos de Cabe a Catedral de Santiago. Eso é imponente se pudera visitar. Bueno, ali hai, houve moito tempo, unha... Home, ver esas turbinas desas dimensións como a Catedral de Santiago sería imponente. Temos que recordar que no mundo alemán pues se fai esas visitas para impoñer, para ver, para dar a coñecer a súa tecnoloxía, para dar a coñecer incluso o seu pobo, non? Sentirse orgullosos do que teñen, do que son capaces de facer. O encoro de Belesar foi, rompeu con todos os xeitos de facían daquelas os encoros. Eu expliquei, cando presentamos ali moitos outros. E dicía, mira, imaginadme unha cousa. Antes, para facer unha presa de 50 metros de alto, tiña que existir a base 50 metros de ancho. Con encoro de Belesar pasou a tir 163 metros de alto con 20 solo de ancho. O que se ganou aí, claro, e aí viñeron a aprender os alemás, viñeron a aprender os italianos, viñeron a aprender das turbinas os ingleses, que a xente di, no, é que viñeron facela os alemás, poñelos, no, e les viñeron a aprender do que non facía. Despois, entereime que eles estaban mirando se ese encoro rompía ou non rompía. Despois, como viron que non rompía, e fixeron o análisis cunha estrutura a escala da Universidade de Lisboa, cando viron que non rompía, pois empezaron a facelo en Suiza, empezaron a facelo en Alemania, o mesmo xeito de construir con encoro de Belesar, aforrando miles de millóns na presa e, ademais, sendo tres veces máis alto. Non? Pero iso non se conta. E iso hoxe non se pode ver. Os Altos de Belesar do seu día tiña unha fonte que aínda está ali, que era parecida e semellante da Plaza de Cataluña, unha fonte con chorros, unha fonte con luces, etcétera, etcétera. Ese xa non funciona. O Salto de Sar tiña 3,5 km de xardís, que hoxe están abandonados, con especies exóticas. Estaba todo iluminado, etcétera, etcétera. Hoxe hai ali, aínda os pabellóns todos, donde dormía os traballadores, os comedores, etcétera, etcétera, e están ali e non se usan. Eu lle decía, eu propuxen ao Xuntamento de Chantada, pide allí eso, chega un acordo que con Fenosa, non, con Unión Eléctrica, despois, etcétera, etcétera, e fagamos algo ali. Fagamos de senderismo, fagamos un museo, fagamos, pero poñamos isto en valor. Pois non. Bueno, temos que decir que tes varios proxectos en marcha que esperemos terte aquí en Barcelona. A ver si para San Jordi, estou invitando a moita xente para San Jordi, a ver si podemos terte outra vez no Centro Galego para San Jordi, cos teus libros, asinando os libros. Eu sei que este 2021, por o tema de coronavirus, vai ser moi difícil. Bueno, estuve falando coa Asociación de Libreiros e floristas, se me dixeron que esta non vai ser difícil, vai ser algo, bueno, significativo para que, bueno, siga a festa e demais, pero non,
non como ten que ser. Por eso estou dicindo, oye, a ver si para 2022 ter rematado ese libro da emigración, podémolo presentar, podémolo ter no Centro Galego, podemos ter no Centro Galego seguro para San Jordi, pero a ver si presentando este libro da auga está moi ben, me gustaría que o presentaras, pero a ver si é posible que para... Memoria dunha vaca amarela, eu creo que a xente toda que está de emigración lle encanta. Que fala unha vaca e fala de... pero, bueno, aí enfrente do Centro Galego das Ramblas hai un quiosco que non sei se sigue existindo, que cando existía sí. Nosa terra era o que máis vendía. Vendía máis ese quiosco dos especiais da nosa terra que calquera quiosco de Galicia ou calquera librería. Chegou bueno. De Rosalía de Castro máis de 300. Do especial Rosalía de Castro. Bueno, había moitos galegos, agora marcharon moitos para Galicia, sí. Quedamos algúns e demais, pero bueno, faremos o posible. Levamos tres San Jordis trendo escritores galegos, queremos, pues eso, a volta, cando podamos celebrar, cando podamos xuntarnos, pues facer un día do libro como se merece, un día do libro en Barcelona con autores galegos, en galego, e con xente pues, da nosa terra en Barcelona. Alfonso, moitas gracias por estar connosco. Esperámoste en Barcelona, no Centro Galego de Barcelona. Calquera outro día que queiras vir presentar, pois é a túa casa. Eu xa o sei desde sempre, xa fixen aí moitas presentacións e eu sempre a considerei como eso, como a miña casa en Barcelona. Eu que colaborei sempre cos medios catalás, con diversos medios catalás, pois para min o referente pois sempre foi o Centro Galego de Barcelona e, bueno, e as outras sociedades que están en outras vilas e en outros municipios que fixeron sempre tamén unha labor encomiable. Para min, ademais, a diáspora pois, ten un significado moi importante e eu creo que en Galicia non se lle dá importancia e a relacións, sobre todo, de institucionais que debera ter. Pois, para todos aqueles que se están escoitando, a Maxa da Auga, onde a poden encontrar? Na páxina web de Ediciones Hércules, no link que deixamos nas redes sociais, e tamén na librería Libri temos o link para que podan mercar o libro. Aqueles que non queren sair, pois levanlle o libro a casa, mercan o libro, levanlle a casa, e para aqueles que son máis atrevidos, pois poden ir á librería e poden mercalo en castelán ou en galego. Alfonso, moitas gracias por estar con nós. Odito, é a túa casa, esperámoste e gracias por estar con nós esta tardiña. Para mí é un placer e hasta que vos queirades. Un saúdo a todos e, como dicía, cando estaba da Radio Galega antes de votarme, bon día Galicia, boa noite Galicia, boa noite Cataluña. Boas noites, Alfonso. Alfonso.